Benvidos, Santiago Si. Hoxe imos falar dunha terapia que leva millóns de anos empregándose e a pesares do tempo que se leva a empregar, a maioría de nós descoñecémola. Pero hai unha rapaza aquí en Santa Comba que está a usala e está a usala, pois, según nos conta, nunha serie de procesos que cada un é máis curioso un que outro e elabora produtos. Fai unha chea de cousas. Leonor Varela, benvida. Hola, gracias. Apiterapia. Apiterapia que é usar abellas. A apiterapia é un tratamento natural donde usamos as abellas melíferas vivas. Que curioso, pero digo que isto leva millóns de anos usándose. Sí. Ti dicías que, contabas antes de comenzar o programa, que Carlomagno tratábase a súa gota con este proceso, con a apiterapia, pero a día de hoxe, se preguntas na rúa, a maioría da xente es que non entende, non sabía que se utilizaba o veleno das abellas para sanar. Sí, non coñecen, empezas a contar, entonces sí, pois mira, oín nos países, ao mellor en Santiago, por Santiago de Chile, hai xente que me chega a consulta que son chilenos, son venezolanos, e din, sí, pois alá usase moito, non? Entonces empezan a coñecer, ou xente que está buscando alternativas, non? Ti o que sempre dis, que isto é moi importante, e o que sempre di Leonor, é que esta terapia é complementaria, non é exclusiva. O sea, ti non dis, ti dis, está a medicina tradicional e isto complementa, pero non quita unha cousa da outra. Non, a ver, eu poñoche o exemplo de unha depresión, a mellor unha xente que está tomando todos os medicamentos que hai, además, para unha depresión, que ven e se empeza a picar, o sea, isto é unha terapia natural que funciona, pero vai lento, entonces a persona, ela sola, se vai sentindo mellor cada semana, e di, vou a deixar isto, vou a deixar o outro, chega un día que di, é que xa non estou tomando aquelas pastillas, xa non estou... E ti como acabas nesta historia? Porque, a ver, ti és de Santa Comba. Sí, eu son de Santa Comba. Ti és de Santa Comba. E, non sei, na túa casa que se dedicaban? Nada que ver cas abellas. Nada que ver cas abellas. Eu na casa de meus avós, eu nací na casa de meus avós, agora estou en Santa Comba, pero non era de Santa Comba, pois había mel, había colmeas, e as abellas utilizábanse para facer mel, e comías aquel mel. E xa está, e aí se acababa, sí. Despois, eu fun para Santa Comba, entonces aí utilizábase o mel, non, para comer e tal, e xa empezas a mirar que o mel, cando tes unha rozadura, cando tes un herpes, pois que é moi bo botarlle un pouquiño mel, porque cicatriza e desinfecta un montón. Entonces empezas con eso, o mel é bo, pero tamén se pode o propóleo, a tintura de propóleo, entonces empezas a buscar, o sea, tendo colmeas, aínda casi non sabes que é o propóleo. O propóleo é moitísima xente, o propóleo é isto, que isto é o maná, isto é unha auténtica maravilla. O propóleo, eu insisto, mira que uso moito da medicina tradicional, do todo o servicio sanitario, pero recoñezo que isto tamén axuda. O propóleo é que exactamente é o que van deixando as abellas. O propóleo, as abellas para, digamos, para desinfectar, para a súa colmena van indo a diferentes árboles, non? Normalmente con resinas, non? Entonces, por exemplo, o salgueiro, de que se sacaba a aspirina, non? Entonces van ao salgueiro, van ao pino e van facendo como unhas plastilinas que van deixando polos bordes das colmeas, nos cuadros tamén. Entonces, nós que facemos? Pois, bueno, de diferentes maneiras, poses mallas, quitas mallas, bueno, entonces sacas ese propóleo. O pos a macerar, e depois de aí, o sea, casi que o coas, e sale a tintura de propóleo. Tens que saber o porcentaje que lle tens que meter, e todo iso. Para adultos con alcohol o facemos, e para nenos en auga. Pero hoxe en día o propóleo, por exemplo, está absolutamente democratizado, porque xa antes era unha cousa como máis así, como de herbolistería e tal, hoxe en día xa topas caramelos de propóleo, nunha chea de infusións con propóleo, pero mel con propóleo, pero a día de hoxe isto a
Tintura, chamaches. Tintura de propóleo, sí, chama. Isto, eu, por exemplo, tomo moito con infusións. Cando estou así mal da Sí, gorxa, sí. bueno, o que eu teño hai que botarlle 10 gotiñas, moi bo. tal, e... Para infusións, para a garganta, moi bo. É o que eu asocio normalmente a xente, para a garganta. A ver, non é só para a garganta, non? O sea, iso é moi bo para a xente que sufre tamén de bronquios, con asmas. Eu teño unha nena pequena e todos os días pola mañá as súas gotas de propóleo. Xa chega ela, xa chas pide mamá, as gotas, e xa lle das as súas gotas. Para os otitis, iso para as otitis é buenísimo. Un par de gotiñas no oído é buenísimo tamén. E tamén facedes isto que é mel terapéutica, non? Isto facedes vos aí, melterapéutica, webly.com. Isto facedes no Santa Comba. Sí, tamén. Claro, eu preguntaba, tamén antes de comenzar, dicíache, pero en que se diferenza a mel terapéutica, o mel terapéutico do outro mel? E ti me dicías, a ver, todos os mel son terapéuticos, pero... A ver, é un mel, é unha mel, claro, vou abrir, vos vedes que é un botiño, abre, un botiño de mel como tan en vasos pequenos, para que? Para ser máis cómodo. Non, eso é como telo ali o botiño ese pequeno, o bote grande está na cociña, non? E o bote pequeno está na mesita de noche. Cando che empeza a salir un herpes que che empeza a picar, pois un pegotiño de mel e para. Sí, pero verídico. Despois tamén tes unha rozadura, pois un pouquiño de mel. Listo. Pero es que ampollas. Hai entre esta e a outra? A ver, esta mel, porque ambas sei tamén pequena, porque, a ver, a diferencia de precio tamén é algo elevado. Este mel non está extraído por expulsión, que para sacar ese mel, ti das colmeas, sacas os cuadros, os metes na máquina e lle das un nivel e sal por expulsión o mel. Vale, este mel está extraído gota a gota. O sea, hai unhas colmeas automáticas, está o bote aí, está caendo mel gota a gota. O sea, non hai ningún proceso... Non hai ningún proceso. Ti hueles, abres un bote de mel normal, e huele unha maneira. Ti abres este bote de mel, non huele a cera, eso é 100% bio. Claro, e este é o que utilizades máis para eso, para eso é o que máis utilizo na consulta, a xente cando me ven e digo, pois dame deste, é o que máis leva. Tamén se usa para comer. Mira, o das abellas. Contame como é isto, porque ao final o que facedes aquí é, vos chamadeslle picar a xente. A xente chama e di, vasme picar cas abellas, como me vas a poñer o veneno da abella? Non, directamente ca abella. Vale. Vamos a deixar eso aí aparte e volvemos a Santa Comba. Volvemos a Santa Comba, volvemos a esas colmenas, volvemos a ese de empezar a interesarse polo propóleo, tal, claro, pero de aí a ti ser quen hoxendía de coller unha abella, explicaremos depois o xeito, e picala ou picar con esa abella a unha persoa nun lugar concreto, nunha cantidade concreta de veleno, claro, houve unha preparación. Houve unha preparación, houve uns anos de preparación, non houve 2 días de preparación. Entón, claro, como pasas de... Como eu paso, non, de ter esas colmeas, de quitar o mel, despois de decir, pois vou a facer propóleo tamén, porque teño o básico, pois vou a facelo para autoconsumo. Xa escoitaches que moita xente fai, si. Despois, empezo con apiterapia por interesarme polas abellas. Empezo a interesarme polas abellas, como funcionan, inoculamos reinas, facemos máis enxames, tal. Que pasa que un día, pois eu teño un lumbago que non me pasa con nada. Eu acudo ao centro médico, a ver, danche as inyeccións, quedas ben de certa maneira en ese momento, pero eso non pasa. Eso pasa 4 días, levo unha inyección cada día, eso non pasa. Que resulta que chámame unha amiga e dime que vaya a poñerme a pitosina. Eu digo, a pitosina? E que é a pitosina? Tendo abellas, non? E dime, pois isto. Explicoume, eu collín e eu fixe. Eu, aos 15 minutos, eu tiña un lumbago destos que quedas... E onde fuches? Eu fui a Cantabria. Claro, porque tampouco... A Cantabria, unha compañeira que... O sea, fuches a Cantabria a poñerte... A dor era moita, Que? A dor era moita. Moita, que para chegar, pois a Cantabria está aquí ao lado, pois imagínate, eu creo que nos levou 7 horas chegar a Cantabria, de parar no camiño, o sea, dolor de sudar. Vas a Cantabria e de repente... Ponme abellas, eu aos 15 minutos como agora mesmo. E dis... Sana. E dis... Digo, isto non pode ser verdad, non? Quedas así, disme, bueno, pasoume a hora, pero vai-me a doer, dentro dun rato vai-me a doer, mañán vai-me a doer, nunca máis.
Que pasa tamén, a ver, eu cando pico, non, con abellas, o sea, temos que, previamente, o primeiro paso é saber se a persona é alérxica, non? Se unha persona me ven e me di, non, mira que eu son apicultor, estánme dando picada sempre, digo, non tes problema, non? Picaronche un par de abellas, ainda que fora fai 20 anos, tampouco tes problema. Non sabemos se és alérxico, entonces vas e faste uns análisis, miramos como está a hemoglobina E. Que me pasa a min? Eu teño hemoglobina E moi alta. Entonces, cando, por exemplo, a ti se che dá un lumbago, tes que te poñer 5 ou 6 semanas abellas. Eu con unha me chega e me é suficiente. Algo bo tiña que ter. Sí, efectivamente. Claro. Entón, eu vou a Cantabria, me paso o lumbago, a ver, eu fixen algo tamén de fisioterapeuta, todo con medicinas naturales, entón me empezo a interesar por isto. A ver, cando eu me pego o lumbago, vou a que me fagan apiterapia e todo, pois fai como 6, 7 anos. Entonces me empezo a interesar por isto e vou e me preparo en apiterapeuta. En apiterapeuta? Apiterapeuta. Digo, teño abellas, temos mel, temos propóleo, porque, a ver, a apiterapia non só consiste no veneno da abella, non? O sea, é o veneno da abella, é o propóleo, é o mel, o sea, son os coadyuvantes da colmea, todo o que ten a colmena nos axudan o 100% a apiterapia. Pero como fai esta muller o de poñer o veleno da abella no noso corpo? Non se movan. Imos á librería Couceiro e á volta Leonor vai nos explicar. Literalmente fai iso, xa o adianto, colle unha abella e pona en riba do corpo, pero non o pon así de calquera xeito. Paramos un momento nesta conversa e continuamos agora falando con Leonor Varela de apiterapia. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Hoxe na Librería Couceiro imos facer algo bastante diferente, porque ao estarse a celebrar o Día da Muller, pois ocorreusnos que poderíamos facer unha selección de algunhas das mellores autoras deste país. Non están todas, porque hai moitas, grazas á literatura hai moitas autoras en galego, pero iso sí, pode ser un percorrido que vaya dende Rosalía de Castro ata Teresa Moure. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Es una mujer del siglo XVIII, hija de una prostituta de Cádiz. Ahí reivindico el papel de la mujer trabajadora, ¿no? Desde la prostitución a la que sea profesora de universidad, lo que sea, ¿no? Los trabajos todos son dignos. Y yo creo que el lector se va a encontrar con esta evolución de una mujer que va buscando su libertad, que la encuentra a través de los libros, de la educación, pero a la vez, por su sensibilidad,
se va dando cuenta de todos estos grupos, de todas estas minorías que también viven un poco en la oscuridad, ¿no? Y va de alguna manera rescatándolo. Mi novela, El secreto de la tritona, es la historia de una mujer que va buscando su propia libertad y es una mujer sensible y se va encontrando con diferentes grupos en esa época, en el siglo XVIII, que también necesitan encontrar su libertad. Es una novela que se podría extrapolar a los términos de hoy día, a pesar de que está escrita en esa época, ¿no? Es una mujer feminista dentro de los términos del siglo XVIII, porque en esa época no podemos hablar de feminismo porque no se había acuñado el término, ¿no? Pero sí quiero decir que en España tenemos un poquito de complejo a la hora de hablar de feminismo. Siempre citamos a mujeres extranjeras. Hablamos de Frida Kahlo, hablamos de Florence Nightingale, y en España hubieron muchas mujeres de esta clase de mujeres distintas que lucharon en contra de un poder establecido por y para los hombres, ¿no? Y tenemos ejemplos muy claros y muy poco explotados. Tuvimos una reina, Isabel, que pactó unas capitulaciones matrimoniales únicas en esa época, que consiguió gobernar Castilla sin la interferencia de su marido y separada de Aragón, cosa que no era lo que Fernando quería. Tuvimos una mujer como Teresa de Ávila que se sentó en el banquillo de la Inquisición, de un tribunal compuesto de hombres, y salió airosa, ¿no? En la Nueva España, que es lo que ahora es México, pero en esa época era parte nuestra, tuvimos a una Sor Juana Inés de la Cruz, ¿no? O sea, yo creo que el feminismo ha estado siempre en la historia de nuestro país. Me centré en la Ilustración. La Ilustración me parece una época maravillosa, ¿no? El siglo de las luces, de abrirnos a la razón, de dejar atrás el oscurantismo, y me centro en esta clase de mujeres, ¿no? Que te digo que existen incluso en periodos anteriores, como es el humanismo, ¿no? Mujeres de la talla de Beatriz Galindo, en fin, me centro en estos personajes históricos, que son muchos, y trato de condensarlos en la protagonista de mi novela. Es más bien una fascinación por la historia, ¿no? Yo no tengo una educación ortodoxa en historia, estudié Derecho y luego hice Finanzas, pero siempre me apasionó la historia y siempre, desde muy pequeño, he leído sobre historia. Yo creo que puede funcionar hoy día porque, además de ser una novela histórica, es una novela muy actual y es un reconocimiento a las minorías. En este caso, la minoría pueden ser las mujeres, pueden ser, en la novela, son los esclavos negros, pueden ser los gays, puede ser cualquiera que es una minoría y que a lo mejor incluso hoy día no están disfrutando de esa dignidad plena que todos los hombres tenemos. En primer lugar, trato de crear una ficción literaria donde el lector se sumerja en una historia contada en el siglo XVIII y sienta que realmente está dentro, que está leyendo un manuscrito del siglo XVIII. Para eso utilizo un lenguaje fresco, salpicado de giros del XVIII, salpicados también de la picaresca del siglo XVIII, que puede parecer muy actual, pero al final también pertenece a parte de nuestra historia, ¿no? Entonces trato de hacer un texto desenfadado, pero a la vez salpicado de cultismos y a la vez de giros un poquito más actuales. La intención número uno es que el lector se divierta, que lo pase bien, que sea partícipe de la evolución del personaje
y que viva esto. Esto es la literatura, ¿no? Además, si aprende algo de historia, pues eso ya es añadidura. 20 empiezan las Navidades de 2017, cuando en el plazo de muy pocos días y sin que haya ningún motivo aparente, cientos de millones de personas deciden suicidarse. Deciden suicidarse sin ningún motivo, sin ninguna causa, sin conexión entre los distintos casos. No hay un modus operandi, no hay un protocolo, no hay una forma, no hay un horario. Simplemente gente, pero gente perfectamente normal, que no tiene ningún motivo para terminar con su vida. Gente feliz, disfrutando de todos los éxitos de la vida, decide terminar con ella. Claro, esto plantea para los supervivientes una serie de preguntas. La primera es, ¿por qué yo no? Es decir, ¿por qué yo no he sentido esa pulsión? La siguiente pregunta es, ¿qué es lo que ha pasado? Y la tercera pregunta es, bueno, ¿y ahora qué voy a hacer? Porque claro, un mundo donde desaparecen 99 de cada 100 personas ya no es un mundo como el que conocemos, porque aprietas un botón y ya no va a haber luz eléctrica, porque nadie va a estar haciendo funcionar las centrales eléctricas. Abres un grifo, no va a salir agua. Te pones malo y no puedes ir a un hospital porque los hospitales están vacíos. El poco personal sanitario que quede vivo, el 1% en porcentaje, estará disperso a los cuatro vientos tratando de reordenar su vida. Con lo cual te encuentras con que tienes, por una parte, formas de vida del siglo XXI hipertecnificado en el que vivimos, y por otra parte tienes que retroceder a formas de vida más propias del siglo XV. Y tienes que mezclar todo eso sabiendo, por una parte, que lo que pasó puede volver a ocurrir y que si vuelve a ocurrir, el número 20 tiene una importancia especial. Es que las distopías nos fascinan por un motivo fundamental, sobre todo en las épocas de más crisis, de más agitación, de más zozobra en el día a día. Las distopías nos sirven de refugio, porque son el sitio donde nos sentimos seguros y donde podemos tomarle un poco el aire de la realidad que nos agobia. Es decir, pero desde los Juegos del Hambre para aquí. Es decir, todas las distopías comparten una norma común, que es, te voy a contar una historia donde unos protagonistas van a estar pasando las de Caín, bastante peor que tú, pero tú vas a estar en un sitio seguro. Lo que le pasa a ellos no te afecta a ti, a diferencia del día a día diario, donde las decisiones que toman otros sí que te afectan a ti. El thriller, lo fantástico, como le quieras llamar, durante mucho tiempo fue un coto privado de la cultura anglosajona. Entendíamos que solo ellos podían hacerlo. Parecía que en España que solo se podía hacer historias de corte costumbrista. Bien, pero de repente ha habido un cambio generacional. Es decir, todos los que somos de la generación audiovisual, todos los que hemos crecido merendando el bocata de nocilla delante de la tele, viendo dragones y mazmorras, toda esa generación de repente tenemos otra manera de contar historias y nos gusta otra manera de contar historias. Si ahora tú y yo nos subimos en una máquina del tiempo y nos vamos a hace 30 años y nos sentamos en el despacho de cualquier ejecutivo de televisión y le explicamos que las dos series más vistas en el mundo ahora mismo son una de zombies y otra de dragones y caballeros y zombies también, el tío nos mirará y dirá, el señor, la señora nos mirará y dirá, estáis absolutamente locos. Es decir, lo que estamos haciendo ahora es Dinastía, Falcon Crest y lo más transgresor es Twin Peaks, ¿sabes? Y de repente le explicas, no, es que ahora estas son las historias que nos gustan. Bien, eso empezó a pasar en el mundo audiovisual, que es como más fluido, más dinámico, y con la literatura pasa lo mismo. Durante mucho tiempo, este tipo de historias parecía que estaban vedadas a alguien que tuviese un trasfondo de estilo Tolkien, ¿sabes? O sea, yo vengo de una cultura anglosajona que me permite contar estas historias. No, se pueden contar desde aquí y se pueden contar muy bien y para todo el mundo, además. Y en ese sentido, bueno, pues el hecho de que algunos autores pues estemos llegando no solo al mercado nacional, sino a muchos mercados internacionales, incluido el propio mercado anglosajón, es la prueba viviente de que se puede hacer y que se puede hacer muy bien, además. Esto nace como un concept de televisión. Un concept, es que sabes que en el mundo de la tele le encantan los palabras. El concept es un palabra. El concept es un pequeño documento de 3 o 4 páginas donde tú le planteas una idea. Es decir, una productora, en este caso Vaca Films, dice, oye, plantéanos una idea que nosotros podamos mover en los distintos canales de televisión, ¿vale? Dices, pues mira, he tenido esta idea que es muy germinal, entonces tú le planteas eso, les gusta el concept, ese concept creció, se transformó en una Biblia, que es donde aparecen pues todos los personajes, arcos argumentales, episodio piloto, arco argumental de la primera temporada, etcétera, etcétera.
Y esa Biblia, bueno, pues al final empezó a levantar muchas orejas por ahí y a llamar la atención, y está en una fase muy avanzada de producción. Y la verdad es que, bueno, que me siento muy, muy contento. Siempre se dice que cuando tienes un libro, cuando sacas un libro nuevo, es como si tuvieses un hijo. En este caso, bueno, pues he tenido gemelos, porque mientras estaba desarrollando ese concept de televisión, de repente me di cuenta que había una historia ahí que yo tenía que contar en papel, en negro sobre blanco, que había una novela, porque se desbordaba de los límites que te impone un formato tan técnico como es un proyecto de televisión. El proyecto de televisión sigue adelante, supongo que para enero empezaremos a tener noticias más en firme. Mientras tanto, es un proyecto de televisión que está muy avanzado, muy avanzado, pero lo que es una realidad es eso que tienes ahí apoyado encima de ti, ese libro, esa novela, que a mí me tiene terriblemente satisfecho, claro. Para mí escribir es un placer, es decir, tengo el mejor y el peor trabajo del mundo, a la vez. Tengo el mejor trabajo del mundo porque puedo hacer eso, puedo escribir lo que me da la gana, porque hay miles de personas esperando leer lo que me da la gana y resulta que les gusta, además, lo cual no eres consciente de la enorme coincidencia que es hasta que pasa, porque es muy complicado que pase, y no depende solo de lo que hagas o cómo lo hagas, sino que depende de muchos factores que escapan de tu control. Uno tiene que ser siempre muy humilde y saber que en el fondo no deja de ser un cuentacuentos que tiene unas circunstancias muy particulares que le han permitido conectar con muchos miles de lectores en todo el mundo. Pero es el mejor trabajo del mundo, y al mismo tiempo es el peor trabajo del mundo, porque no te puede ayudar absolutamente nadie cuando estás enfrente de esa pared inescalable que es el folio en blanco, la página en blanco, la pantalla en blanco, como le quieras llamar, que tienes que llenar. Y ahí te sientes solo y es complicado y te dejas trozos del alma cuando estás escribiendo. Hoxe no programa estamos a falar con Leonor Varela sobre apiterapia, que é moito máis que coller unha abella e poñela no corpo de outra persoa para introducirlle veleno e así poder sanar cousas como, tides aquí na túa tarxeta, tendinitis, artritis, artrosis, lumbagos, ciáticas, fibromialxias, bursitis, que non sei o que é, codo de tenista, reumatismo, vitíligo, dores articulares, enfermedades inmunolóxicas. Claro, con estas cousas ás veces dan un pouco de medo cando non digo no vos, no teu, pero digo cando de repente escoitas cousas como non as vacinacións, non, sabes, cando a xente leva as terapias o natural a extremos que ás veces poñen en perigo a... Non podemos levar... Eu defendo as terapias naturales ao 100%, pero, a ver, hai cousas que non podemos levar a ese límite, non? A ver, hai cousas que a medicina tradicional si resolve, iso quero dicir que hai cousas que eu ca apiterapia non podo resolver. Claro. A min venme unha persona con unha hernia, con unha protuberancia, eu o que fago é que esa persona non teña dolor picando. Eu non lle vou a quitar a hernia. A hernia vai a quitar a medicina tradicional. O curioso é como algo que en teoría causa dor, como pode ser unha picadura da abella, daslle a volta e convírtelo en algo antídoto. En antídoto. Como é? ¿No? Como é? A ver, ahora sí, xa nos vas a contar por fin como se fai isto, a ver, ¿no? Que ten o veneno da abella para que poda facer eso, que non fai é a abella, non? O sea, as propiedades do veneno da abella son 5, basicamente, non? O sea, o veneno da abella é antiinflamatorio, é vasomotor, é vasodilatador. A ver, iso fai que ti tes unha zona inflamada, como lle chamamos, decimos hinchada. Teño algo hinchado aí, caínme, puxen mal unha perna e agora teño a rodilla hinchada. Eu poñoche unha abella e eso deshincha. Según, non? A xente di, é que deshinchoume, eso vaime moi ben. Que pasa? Aí temos unha inflamación. Se o veneno da abella é antiinflamatorio, no, que fai, entonces? Pues, quitarche a inflamación. No? Pos unha abella, a ver, vas a ter unha aureola normalmente hasta 3 centímetros é normal, un poquinho rojo, vai che escocer un pouco por adentro, pero non vai a pasar deso, non se vai a poñer... Non vai a... No. Vale, e ti como faz? Ti tes estas abellas, son abellas da túa colmena, normales, das colmenas. Ti as colles cunhas pinzas, non? Que eu vi unhas fotografías, que hai cunha especie de pinzas, e... Sí, eu para aplicarle a xente, sí, o sea, collo na caixa, collo ca pinza, collo a abella, o sea, poñoche un poquinho de frío, así non sintes a picada,
poñoche a abella, che quito o aguijón por abaixo sempre con a pinza de lado e che volvo a poñer frío. Eu che deixo, eu fago, son micropicadas, non? Ajá. E date de cuenta que para que sea o veleno de unha abella inteira, teño que dar 15 micropicadas. Porque eu poñoche unha micropicada que son 2 segundos. O veneno, o aguillón da abella, botache veneno 2 minutos enteiros. Si deixa. Non, ti sácalo, e se volves a poñelo o... O mismo, sí. Sigue, A ver, sigue. Con eso, Sí. hai xente que lle faz apistética. Apiestética. A apiestética. Bueno, sí. a ver. Entonces, co mismo aguillón, Sí. ti faz hasta 7 micropicadas. Pero isto que é? Para poñernos tersos e... Isto é a Nicole Kidman, Sí. que fai o Botox. Non oístes? Non, pero contamo que bueno, vou ir a Santa Comba que eso me é- piques. eso é nas si aparezo, as arrugas. nas próximas semanas aparezo como moito máis novo en televisión, vai ser todo cousa de Leonor, que me puxo aguillóns de... Sí, para facer a apistética, sí. É o Botox. O sea, en Estados Unidos falase do Botox como unha cousa, é o último que saiu. E que como Botox... A Penélope o fai tamén. Como Botox ecolóxico. E además Botox ecolóxico, sí, Vale, sí, que non e- tes dañiño. Que pasa? Non, ti fas o Botox ecolóxico, como Sí. lle chamamos, a apistética, que pasa? Ao cabo dunha semana xa non se che nota. Claro, isto está moi ben para un día. Non, está ben para un día, Pa unha boda. ou se non tes que unha vez ao mes poñerte, ou se tes un mantenimiento, digamos, entonces está sempre ben. E este como faz? A ver, como é? Collo co mismo aguillón dou hasta Sí. 7 picadas. Para que? Pois para enrugas, que Sí. rellena, Sí, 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 sí. para manchas que veñen caedaos, solares, que se che forman manchiñas oscuras, e vas poñendo, empeza sempre desde os bordes hacia adentro, e se van completamente. O sea, faz isto da apiestética, gusta Fago moito. apiestética Isto tamén. gusta moito o da apiestética. O que pasa é que tamén temos de ter cuidado, como en todo na vida, poñernos en mans de profesionais, porque igual, Sí. vas con apiestética Sí, e sí, sabes sí, feito sí. un cuadro. A ver, é como decimos nós, non? A ver, tes que ser apiterapeuta, non picador de abellas. Non picador de abellas, efectivamente. Hai unha diferencia moi grande. O sea, Claro. hai que estar preparado, hai que ter as condicións. Eu non podo coller a miñas ahora a caixa de abellas e vou a picar a un señor ali á casa que ten non sei que. Non. Isto ten que ser todo sempre en un sitio que ten todo. Non se pode... Coas condicións. Con condicións sanitarias, o sea, todo. Non se pode facer en calquera lado e de calquera maneira. Iso é un picador de abellas. A día de hoxe, que é o que máis... A xente, por que doenza vai máis acude máis a ti? A ver, o que máis me está acudindo son ciáticas, lumbagos e tendinitis. Depois teño o da apiestética, pouca, moi pouca, digoche moi pouca, digoche 3. Teño 3 clientes de apiestética. Despois Pois a teño... min xa é moitísimo da apiestética, Teño clientes de vitiligo, o que tamén estou tendo agora, tamén tendo bastante xente é da famosa enfermedad que agora xa casi que todo o mundo ten a fibromialgia. Se non é por isto, polo outro e tal. Entón, a fibromialgia está considerada un trastorno do corpo, porque, a ver, non é unha enfermedad, é un trastorno do corpo, e aí fai que non se autocopien ben as células, non? Entón, é unha enfermedad autoinmune. Picamos ao órgano, ao sistema autoinmune, e iso é o timo, unha picadiña aí. E depois tamén picamos nas suprarrenales, que son 2 glándulas que están encima dos riñóns, que esas glándulas no noso corpo están feitas para liberar cortisol, non? Que facemos ao picalas é que liberen máis cortisol aínda máis pronto para que a xente se anime e se recupere máis pronto. Vale, e a miña pregunta é, se isto sabes ti, non? Sí. Tú sabes ti, porque ti te preparaches e demais, tamén o tería que saber a medicina máis tradicional, non? A ver, eu digoche que médicos, ou sea, reumatólogos, de cabeceira, de familia, hai médicos que sí están a favor, non? E te din, pois, moi ben, ou psicólogos incluso, non? E dixe, pois, a ver, se funciona, non? Que pasa? Que algúns dinche, se lle funciona a usted, pois está moi ben que o faga. Que están pensando no fondo que é unha medicina placebo para o paciente. Que ten moito Claro. de autoconvencemento por parte Claro, do... pero, a ver, non é así. O sea, está demostrado científicamente todo as propiedades que ten o veneno pétido 401, a fosfolipasa, a hialuronidasa, o sea, está demostrado que cantidad ten e, además, que efectos produce na xente.
A ver, sempre aplicado ben. E a ti picanche moito collelas, as abellas? Bueno, sí, Sí, non? sí pican, ás veces sí, pero non sempre, a ver, a horas tan tranquilas, ti vas ali e colles, non, ao mellor, de cada 10 veces que vas, unha vez ven unha ou dúas, e, bueno, pois pica, pois pica. Ao final, quen che iba a dicir que ibas a acabar facendo toda a túa vida ao redor das abellas, non? Non, eu non o houbera creído, o sea, fai 10 anos dinme e non o houbera creído. Insistimos, a día de hoxe non é simplemente que Leonor Varela, que ten unha consulta de apiterapia en Santa Comba, non é simplemente que faga picadas, non? Ou que empregue o veleno das abellas pois para tratar de facer máis doada a vida de xente que padece diferentes doenzas. A parte diso, pois eles elaboran este mel terapéutico que está sacado gota a gota do panal, da colmea, está sacada gota a gota e fan esta auténtica maravilla que se chama propóleo, que é unha cintura de propóleo con eses néctares e esas cousas que van deixando as abellas. Claro, de sempre a xente chamou moito a atención o xeito de organizarse as abellas, non? Sí. Claro, e todo o bo que ten ese pouco tempo de vida, non? Que son 25 días. Sí, máis ou menos, o sea, unha abella no verano, o sea, cando máis traballan tamén, de inverno duran máis tempo, non? O sea, tens que estudiar, o sea, unha das... é máis fácil comprender como funciona, non? Estudiar, o sea, o corpo humano que as abellas. Que as abellas. A ver, por que? Porque está moito máis estudiado, está claro. O sea, eu para ser apiterapeuta, a mitad non, pero casi a mitad tuven que aprender primeiro das abellas. O sea, é moi complicado saber como traballan elas, como se organizan, porque lle dan jalea real a unha, cando lla teñen que dar e por qué, cando teñen que ir ao propóleo. Salen 50 abellas xuntas da colmea, pois 2 van ao polen, outras 2 van ao propóleo, outras van á agua. O sea, é moi complicado. E ti sabes a día de hoxe? Sí. A día de hoxe sei tanto das abellas como do corpo humano. E con quen te quedarías? Cos seres humanos ou coas abellas? Cas abellas. Cas abellas, non? Cas abellas. Isto non sei quen dicía un día, que non ten nada que ver, que dicía: canto máis xente coñezo, máis entendo a los Corleone, que eran los del Padrino. Os da película del... máis entendo a los Corleone. Pois, ti tamén. Un mundo peculiar, e insistimos que non solamente hai a parte sanadora, que está moi ben, tamén está a parte estética, que como dicía Leonor, pois a parte estética ten unha duración moito menor, pero, bueno, que é un xeito, o botox natural. Ben curioso que facedes aquí o ladiño, Sí, ao lado. Moitísimas grazas por vir a contárnoslo. Gracias a vos. Pois xa sabedes, outro tipo de vida, outro tipo de... Pois eso, de alguén que dedica a súa vida enteiramente ás abellas e de elas fixo un xeito de gañar a súa vida. Nos, apiterapia, chámase. Apiterapia. Leonor Varela. Nos marchamos, continúan ca programación de Correo Televisión. Sexan moi felices.